cine. Pues podemos ir. Lo siento, yo no puedo. Mañá xoga Dépor. Mi madre no me deja quedar el sábado. No pasa nada, podemos quedar otro día. Me parece bien, porque yo tampoco podía. Qué pesadas sois, de verdad. Pues la película la ponemos. La película me gusta. Hola, estou buscando unha persoa que fale en galego para dar coa fórmula que o normalizo. Vale, como podo axudar? É que eu cando falo galego síntome como unha extraterrestre. Genial, pois entón vamos ao laboratorio, fagoche unhas probas e pois así conseguimos que a xente fale galego. Vale. Nuestra fórmula va a funcionar. Ya, Sí, decir, perfecto. Sí, además, mira, si echamos hasta aquí, podría incluso... Pero a lo es mejor hasta aquí. Teño que buscar a solución para que isto cambie. Vale. Esta sí que va a funcionar. Oh my god, it's so dark. Es imposible. O galego é a fórmula. Mañá saben a nova peli no cine. Pues podemos ir. Sinto, eu non podo. Miña nai non me deixa quedar o sábado. Non pasa nada, podemos quedar outro día. Paréceme ben, porque eu tampouco podía. Que pesadas sodes, de verdade.